Gracias, presidente. A verdade que resulta curiosa esta iniciativa, ose aquí, non só polo esperpento vivido no pasado pleno co señor Feijó ou pola reiteración das súas condutas o día de hoxe, senón porque tamén no pasado pleno debatimos unha iniciativa do Partido Popular referida aos regulamentos do CIM e resulta que precisamente había unha emenda da Alternativa Galega de Esquerda que propuña, entre outras cousas, un plan formativo dende a perspectiva de xénero coordinado entre os CIM, axentes jurídicos e forzas e corpos de seguridade do Estado e, sen embargo, o Partido Popular votou en contra e hoxe traen isto aquí. Debe ser que, como é día 25 de novembro, pois teñen que traer a iniciativa pertinente. O problema é o problema que ten esta iniciativa, señorías do Partido Popular, é que insta en regular a formación en igualdade, non en proporcionar formación en igualdade. A vontade da iniciativa, se non entendo mal, e, polo tanto, non é precisamente formar as profesionais e os profesionais, senón realizar outro regulamento máis que non garante nin orzamento nin que se vaya a proporcionar esa formación dende un punto de vista, dende unha perspectiva de xénero. E cando a propia proposición non de lei xa di que esta formación está contemplada precisamente na lei de 2007. O que pasa é que, como xa estamos a ver, as leis, desgraciadamente, de violencia de xénero e moitas outras non se están a aplicar. Non se están a cumplir na súa totalidade. Tampouco fala iniciativa de que condicións debe ter esta formación, é dicir, non aporta absolutamente nada. Ese circunscribe só o persoal propio da propia comunidade autónoma, cando sabemos que é preciso a formación para todos os profesionais públicos, tamén dependentes da administración central. A maioría da problemática derivada da falla de formación atópase na atención máis primordial, como xa veñen de denunciar nesa Comisión de Igualdade, colectivos de axuda ás mulleres, colectivos feministas e as propias traballadoras dos CIM, sendo un dos maiores escollos, como xa trasladaron na propia comisión, ás oficinas de denuncia onde as mulleres que teñen que interpoñer as demandas por acoso sexual, por agresións, etcétera, etcétera, son cuestionadas no seu propio testimonio. Ou parte dos axentes jurídicos, xa se comentou tamén aquí, que teñen que defender e apoiar esas mulleres, garantir a tutela judicial efectiva e as medidas que afecten a súa seguridade e que, sin embargo, como estamos a ver, en moitas ocasións se incumple o acceso, dereito acceso e igualdade das mulleres á xustiza. E aí é onde hai que dar esa formación, e non calquer formación. A formación, ademais, debe ser obrigatoria. A loita contra a violencia de xénero non pode ser optativa. Isto non é unha cousa que podamos elixir. Dende Alternativa Galega de Esquerda presentamos, polo tanto, unha emenda que plantexa 4 puntos. Primeiro, que se planifique e coordine dende a Secretaría de Igualdade, que entendemos que é a responsable nesta materia, tal e como establece a lei a que vostedes fai referencia, para a prevención e atención integral da violencia de xénero, que planifique e coordine un plan formativo, como xa pedimos a semana pasada e vostedes votaron en contra, en colaboración coa Administración Autonómica e coa Administración do Estado sobre violencia machista adicada ao persoal público. Que se garanta, segundo punto, orzamento suficiente, algo que non ven na iniciativa do Partido Popular e nunca ven nos orzamentos adicados á violencia de xénero. Ademais, que sexa obrigatoria a loita contra a violencia de xénero, repito, non pode ser optativa. Terceiro punto, que este plan comece a traballar polos servizos de posible atención directa ás posibles víctimas. Por exemplo, poden ser as urxencias de atención primaria, as urxencias hospitalarias, a estas oficinas de denuncia, dai pase niño ao resto de servizos. Pero empezar polos que, digamos, é máis urxente a formación dos profesionais. E punto cuarto, deseñar ese plan en colaboración cos propios CIN e colectivos sociais e feministas que traballan coas vítimas de violencia de xénero. Son precisamente as persoas que traballan a diario coas mulleres vítimas de violencia de xénero as que nos deben aportar a súa formación ao persoal público. Esta formación ten que ter, ademais, perspectiva de xénero. Non hai ningunha outra posibilidade.
O goberno do Estado, xa o dixemos no pasado pleno, suspende, ademais, en loita contra a violencia de xénero, suspende na loita contra a desigualdade, e vostedes tamén, e o di ata as propias Nacións Unidas nese informe de 2015. Isto non é un xogo político, non se pode entrar a iniciativa simplemente porque xa 25 de novembro. E, señorías, aquí teñen medidas. Vostedes escollerán si queren aplicar medidas reais ou seguir eternamente debatindo sobre facer regulamentos. Nos están matando, así que vostedes son os que escollen. Gracias, señora Xoia.